O Deportivo B internacionalizouse no mercado de inverno con este home, o francés Lasat, que tivo un debut inmellorable nun partido protagonizado pola tremenda sarabiada que obrigou o árbitro a parar o encontro cando non fixera máis que empezar a segunda metade. Foi nese período, precisamente, cando chegaron os goles. O primeiro de Álex Bergantiños nunha xogada na que o centrocampista branco azul ten que meterse literalmente na portería co balón para que o gol suba o marcador. Abríase a porta a un novo triunfo, pero antes houbo que sufrir. A falta de 4 minutos para o remate do partido, Samuel consigue empatar nunha posición dubidosa. Sí, un poco dubidoso, pero bueno, o peor é que se repite a historia dos últimos partidos, que sempre que nos poñamos por diante nos empatan moi preto do final, e temos que intentar solucionar eso, non? Oxe, podemos solventar o final cos dos goles de Lasat, pero temos que intentar solventar eses apuros que estamos tendo ao final dos partidos, non? Ben cadra que Lasat, que levaba no campo moi pouco tempo, tivo ese debut soñado por todos. 15 minutos no campo foron suficientes para que este futbolista conseguira 2 goles. O que supoñou 2-1 para os locais chegaba dun potente disparo que sorprendeu a Moisés. Era o minuto 89 de partido e semellaba que os 3 puntos ian quedar na casa. O propio Lasat, na última xogada do encontro, certificaba a victoria cun novo gol, o 3-1. Os de Tito Ramallo suman xa 42 puntos e xa falan abertamente da posibilidade de xogar a fase de ascenso á categoría de prata.